40 segundos. ¡Vamos!
vamos, atopa hasta abaixo, 150, e dereita a fondo, veña, e 150, e alá abaixo, dereita 4 menos, esta 4 menos, xa pa dentro, así como vas, e 50 dereita 3 menos, dereita 3 menos, 3 menos de dereita, veña, e sigue, izquierda larga 3 máis, izquierda larga 3 máis, veña, larga 3 máis esta, larga 3 máis, veña, moi ben, tío, 50, izquierda a fondo, ollo co bordillo, izquierda a fondo, sigue dereita 2 máis, sigue dereita 2 máis, sigue dereita 2 máis, veña, veña, e meta, vamos, hostia, sí, hostia, acabamos, bien, tío, bien, sí señor, joder. Zeppelin. Que rápido se acaban as cousas cando se pasan, que ben, tío.